Pois boa tarde, e a miña gratitude, como sempre, a Gonzalo e a Maribel por acollernos nesta súa casa, que tamén é un pouco nosa. Bueno, teño un textiño así escrito que quero compartir con vosco. Esta é a primeira vez, despois de moito tempo presentando libros, en un dobre sentido. En primeiro lugar, honrome en apadriñar este libro de Carlos López, voz literaria que lo sabe ben, que sigo e admiro, e ao mesmo tempo honrome en presentar un álbum ilustrado, e de feito, que eu recorde, a vez primeira que tal cousa fago, ademais fago moi gustosamente, entre outras cuestións tamén, porque quería xa destacar a priori ou en primeira instancia a habilidade e a expresividade que Óscar Villán, un dos grandes ilustradores galegos, depositou neste proxecto. Un álbum se cadra, dirixido en primeira instancia para un lectorado máis novo, aínda que non só, porque eu parto da premisa de que se a creación literaria ten calidade, como este é o caso, pois tanto ten a formulación en que esta se encaixe. Mais antes, por se alguén que hai aquí descoñece quen é Carlos López, voume permitir salientar a súa faceta como editorialista gráfico, a carón de David Pintor, constituíndose tándem coñecido e chamado Pinto e Chinto, co que nos asomamos todos os días, como se dunha ventá informativa que o é se tratase, ás veces máis humorística ca outras, convértese desde hai anos nunha verdadeira referencia no ámbito da caricatura, política e social. En ocasións penso se esta actividade profesional oculta ou minimiza, ao meu ver, inxustamente o perfil creativo dun narrador como Carlos. Non hai máis que facer un breve percorrido pola súa produción literaria para confirmar que estamos, isto xa non é algo cuantitativo, senón cualitativo, cunha das voces de trayectoria máis insistente e brillante dentro do ámbito da literatura feita en Galicia para nenas e nenos galegos. E como dixen antes, e non só. Carlos posúe, e os datos me remito, unha longa bibliografía creativa que, por só citar algúns títulos, en ocasións con David Pintor, deixou unos grandes libros de literatura infantil e juvenil nos últimos anos. Velaí sen afán exhaustivo, as minimaladas, as novas minimaladas, a peripecia de Roy, Cámbiache o conto, as estrambóticas aventuras do barón de Munchausen, Bichería, contos para nenos que dormen enseguida, o dragón que botaba lume, Guau, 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 e Sela, ou a expedición Tilobonte, títulos os que se engaden ao libro que hoxe apadriñamos. Fortunato quere ir á lúa. E non podo esquecer tampouco a súa incursión, afortunada incursión, no ámbito da literatura para adultos que representa Raros e curiosos. Un deses libros que permanecen felizmente na memoria para min, pois da man dun conxunto de personaxes singulares e fantásticos, no sentido máis literal do termo, salientan polas peculiares obsesións, por unhas ocupacións profesionais moi singulares e por uns inespirados intereses vitais, levados en fervenza por unha enxurrada imaginativa que se dá as mans co humor, modulado en ocasións naquel libro en aberta gargallada. Noutro sentido, e xa chegándonos a este libro, nunha ocasión, o fío da lectura dun libro seu, escribín o seguinte e permitiradesme que comparta apenas unhas liñas. Dicía daquela: o autor, que como narrador sempre se asoma a ángulos que lle permiten ollar as cousas de maneira diferente, exhibe de novo esa capacidade que ten para que a palabra nos arrinque un sorriso e ás veces nos deixe unha profunda reflexión. Consegue gañar a nosa complicidade para que aceptemos de bo grado que sempre é posible atopar o maravilloso na aparente normalidade, ou dito de outro xeito, que sempre hai ocasións para que o fantástico e o sorprendente se instale na vida cotiá. Creo que estas palabras poden resultar perfectamente válidas para o noso Fortunato quere ir á lúa. Un libro que un non pode deixar de ler sen ter pintado un sorriso na boca, e un libro que gaña a complicidade de quen se achegue a él sen dúbida ninguna, e iso estou convencido nunca é doado. Hai un filtro persoal que entendo como marca da casa, como marca do autor, que se aplica tamén neste libro, e tal vez logo nos podería falar desta alquimia, e que pasa por conseguir de maneira sinxela e efectiva esa complicidade precisa para que un poida crer que pode haber solucións imaginativas para acadar un obxectivo, e que se estas fracasan, sempre pode darse na vida de alguén, poñamos por caso Fortunato, un acontecemento fantástico e inesperado que nos permita crer en que as cousas máis maravillosas poden ocorrer. A retranca de Carlos repousa xa no propio título, ou tal vez non, e explícome.
Chamarlle Fortunato a un personaxe é unha opción sen dúbida propositada. O nome, que caeu en desuso, pero que era moi frecuente no século XIX, desculpade tamén a routada filolóxica, pero un tripa estes camiños desde hai uns anos e non podo resistirme, procede do latín fortunatus, que significa persoa que ten fortuna, e deriva de fortuna, que a súa vez ven de fors, forte, e de sors, sorte, de onde derivaría finalmente fortunatus. E é imposible non asociar o título tampouco con aquel Fortunato de Trasmundi do noso lembrado Darío Xoan Cabana, que estou certo tamén o invadiu esa tentación de bautizar un personaxe moi ben curioso dun dos seus libros que evoco sempre con saudade. Mais volvo ao rego. Un podería pensar como Carlos pode idear un nome así para un personaxe que evidencia e abraza desde o primeiro momento o fracaso, pero, e non quero facer un spoiler, chegade ao final e veredes que o nome non lle podería cadrar mellor. Penso neste libro na man dun lector, dunha lectora, que xa iniciado na lectura atope un ser de ficción, no que páxina a páxina se confirma xustamente que unha e outra vez, e por moi imaginativo e emprendedor, entre aspas, diríase hoxe, que un sexa, só atopa a frustración e o desengano, derrota tras derrota, e con consecuencias ás veces lamentables, que fai que mesmo acabe sendo confundido con animais, sempre os animais nas obras de Carlos, por certo. Con todo, a perseveranza parece ter un premio, e se cadra, para cadar un obxectivo sempre hai que crer en que o mellor pode estar por vir, e que a esperanza non debe de abandonar, nunca nos debe de abandonar, e quizáis sexa esa a lección, e se non a lección, a lectura, que eu imagino que este Fortunato e o seu autor nos quere deixar. Revestido, sempre, claro desas doses imaginativas, cruzadas de humor, ironía e ocorrencia que nunca faltan na súa obra. Unha historia, en fin, que resulta sinxela, pero que entendo, estou certo, o resultado de darlle moitas voltas para ofrecer un resultado que, sinceramente, recomendo. E vou concluindo xa. Nun enredo que mantiña no meu blog hai algún tempo, co que quería compartir os perfís máis persoais de algunhas das nosas voces, Carlos López sorprendíame porque había moitas coincidencias nas súas respostas no cuestionario Prus do que eu mesmo suscribiría, no caso de facelo. Pero, en fin, non vou entrar aí, pero sí quería deixar aquí constancia. Aí confesaba que a súa principal carencia ou eiva era a impaciencia. Non sei se estará de acordo con iso ou non, porque estas cousas van cambiando conforme vai pasando o tempo. E isto mantívome curiosamente en certa tensión estes últimos días, e eu agardo que estes minutos ocupados por min pois non resultasen, teño a esperanza de que non, nin moi académicos, nin moi aburridos, nin provocasen a impaciencia en Carlos, que estou seguro que non é así. Minutos co que quixen, en definitiva, transmitirvos a miña alegría por apadriñar este libro e por acompañar a Carlos neste acto. Moitas grazas, Carlos. Gracias a ti, Ramón. Un placer. Moitas gracias. Bueno, eu despois destas palabras tan bonitas de Ramón, que non sei se as merezo, el di que sí, vamos a confiar nel. Bueno, eu hai unha cousa que sempre levo ás presentacións e ás barbacoas, que é a chuleta. Eu levo a miña chuleta, inda que isto non é unha parrillada, senón unha librería, a chuleta non pode faltar, non? Bueno, a ver, quero dar as grazas, como é preceptivo sempre nestes casos, non? En primeiro lugar, a Editorial Galaxia, que fixo de particular cabo cañaveral para este cosmonauta, non? Que Fortunato, que o que quere o home é ir á Lúa. Eu xa sabía que había un galego na Lúa, non? Pero, bueno, non pude resistirme a intentar mandar un segundo, porque intuín que podía estar un pouquiño solo, non? E bueno. Depois tamén quero dar grazas a librería Cartabón por acoller este acto. As librerías que se di, non? Que son os lugares onde viven os libros hasta que se mudan de casa. Aquí xa creo que un xa se mudou a Varsovia, non? E depois, lóxicamente, grazas a Ramón Nicolás por exercer, é unha palabra moi bonita, que é padrinazgo. Sí. Has ejercido el padrinazgo. Por teléfono, apadriñar o libro. Apadriñar o libro, padrinazgo. E que, como xa lle dixen na conversa que tuvemos pois para quedar neste acto ao que tan amablemente se prestou, pois iso nos convirte en compadres, que é a relación que existe entre, habendo unha criatura de por medio, o pai desa criatura e o padriño, entre si son compadres, o cual xa, bueno, pues, ante os ojos de, pois xa somos esa
eso, non? Din que quen ten padriño se bautiza e quen non ten padriño non se bautiza, non? E como, bueno, ahora parece que está bastante confirmado que na Lúa, que é o satélite que nos ocupa neste libro, pois que din que hai auga, pois o preceptivo é que o neonato, Fortunato, pois que se bautice con esa auga lunar que lle caia, encher a vieira con esa auga lunar e derramala sobre a testa da criatura, non? A ver, seguindo con esas analoxías selenitas, non? Que foi un pouco o camiño que escollín para escribir estas palabras, o que confío é que esta obra que exerza influencia sobre o leitor, eso todo escritor é o que pretende, non? E que ese influjo lunar, ese influxo da luna, pois que convirta ao leitor nun home lobo ou nunha muller lobo e que se convirta nun devorador de libros, non? E hoxe, claro, entre outras cousas, hoxe hai fútbol. Entón, tamén, seguindo coa analoxía selenita, eu confío en que polo menos hoxe, pois que a presentación dun libro, sea cal sea, eclipse ao fútbol, inda que sea, hai para todos, hai para os libros e hai para o fútbol, non? Además, no descanso en 15 minutos este libro se pode ler perfectamente no descanso do Chelsea Real Madrid, non? Na Lúa apenas hai gravidade, as cousas pesan pouco na Lúa, non? Mais a min gustaríame que este Fortunato fora unha obra de peso. Do que si estou certo é de que as ilustracións fantásticas de Óscar Villán brillan como unha lúa chea e que máis que unha lúa azul ou unha lúa vermella que todos coñecemos son unha lúa de todas as cores, non? Pois sí, na Lúa todo é lixeiro e tamén os delicados dibuxos de Óscar Villán que parecen ingrávidos elevarse da páxina e darse un paseo espacial. Quero que este libro luneiro non sexa un libro minguante, sen un libro crecente, que sexa un libro novo, que sexa un libro cheo, e que na noite da boca triste poña un sorriso como unha media lúa. O meu propósito ao crealo é un emprega sempre as súas mellores intencións, en eso non se me poderá culpar, e o meu desexo é que este libro que deixe, na medida posible, pegada como a que a deixou Neil Armstrong, non? Unha pegada nese corazón que sabemos todos que é branco e que é luminoso do leitor. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias.